que a día 4 de decembro de 2017 deberían estar acadadas as condicións básicas de accesibilidade e non discriminación en determinados produtos, servicios e entornos nunha serie de supostos. Os prazos eran amplos porque, a pesares de ser un Real Decreto de 2013, a Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade era de 2003. Seguro que co Grupo Popular mesmo nos imos poñer de acordo en numerosos puntos, pero é que no que hai que porse de acordo é en vontade política, iso tradúcese en orzamentos, porque a realidade é que chegou o 4 de decembro do ano pasado e a lei non se desenvolveu nestes puntos e fica aínda moito para acadar o obxectivo da accesibilidade universal. Así, a día de hoxe continúa vixente o obxectivo marcado no preámbulo da lei galega. É necesario seguir avanzando para conseguir unha sociedade inclusiva e accesible que garanta a autonomía das persoas, que evite a discriminación e que favoreza a igualdade de oportunidades para todos e todas, engado eu, as cidadáns. Estamos, pois, ante unha cuestión de dereitos básicos das persoas, porque precisamente un dos principios establecidos pola Convención sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade da ONU, ratificada polo Estado español xa en 2008, é a accesibilidade. Cal é o obxectivo deste principio? Pois o obxectivo non é máis que garantir o dereito inalienable da autonomía persoal e da participación na vida en comunidade de todas as persoas, teñan as capacidades que teñan, porque todas somos diversas. A accesibilidade universal que superou aquel concepto primeiro de considerar só as barreiras físicas e que engade unha ampla batería de medidas que ten que ver con adaptar todo tipo de espazos a todo tipo de diversidades das persoas. Os recortes, sen embargo, os recortes cebáronse con todas as persoas e precisamente tamén coas máis abandonadas xa tradicionalmente coa administración, como son as persoas con diversidade funcional. A lei foi un avance, sí, pero se non se cumple e se non se pon o empeño necesario para que chegado o decembro pasado se poidera, se quera cumprir, xa non digo todo, pero se quera cumprir gran parte dos aspectos que queda por desenvolver a lei, pois como di a delegada de Auxilio en Lugo, moita lei, pero de nada nos serve. Moita lei de nada nos serve se non se fai cumprir. É certo que o feito de que coincidira o mantemento da crise social nos anos que debería terse desenvolto a lei é un condicionante negativo para a mesma, pero por iso precisamente cumpría que a Administración asumira moito máis a decidida aposta por poñer en marcha esta lei. Se esta iniciativa sirve para poñérmonos de acordo na urxencia de medidas que melloren a accesibilidade no noso país, será un avance. Sabemos que insuficiente, porque mesmo as propias medidas que rexistramos na nosa iniciativa son insuficientes. Mesmo poderíamos incluir algunha cuestión que rexistramos a posteriori sobre, no caso de existir as gasolineiras autoservizo, por exemplo, que se garantise a accesibilidade a estas. Pero, en fin, poñemos estas medidas sobre a mesa porque será un avance se conseguimos no vindeiro ano comprometernos con que se desenvolva a lei de accesibilidade, polo menos nalgúns puntos. Paso a desgranar aqueles que varias asociacións de Lugo pois sinalaron como os máis acuciantes que aplicados á cidade de Lugo, pero que se poden claramente aplicar a todas as cidades galegas e sobre todo ao rural do noso país. En primeiro lugar, a cuestión das vivendas. É verdade que é un factor de falta de accesibilidade nas vivendas o gran volume de vivenda antiga no noso país. Así, o Colexio de Administradores de Fincas de Galicia valora que deben acometerse reformas en 3 de cada 4 vivendas colectivas. Así, é verdade o que dicía antes, a caída do poder adquisitivo das familias e, consecuentemente, de moitas comunidades de propietarios incide negativamente tamén nas posibilidades de mellorar a accesibilidade tanto dos espazos comuns como tamén impide a moitas persoas no propio fogar acometer reformas que lles permitan unha maior accesibilidade. As obras son, como saben, moi costosas, polo cal se precisaría un maior apoio da Administración. Cal é o resultado? Pois o resultado dramático é que moitas persoas viven literalmente atrapadas na casa. O problema vais a agravar no noso país porque é obvio que o avellentamento aumenta as necesidades futuras de accesibilidade. Así, temos aí a orde do 23 de agosto de 2017, que é a que aproba as bases para as subvencións do programa de instalación de ascensores e outros dispositivos de accesibilidade, pero que sucede con esta orde? O crédito de 2017 quedou escotado a 5 de decembro. Para 2018 só se consigna 1 millón de euros, claramente insuficiente, tendo en conta as grandes necesidades. Ademais, en conxunto, as políticas de vivenda da Xunta caeron dende 2009 a nivel xeral un 65%. Imos co transporte, que é tamén un eido no que se detectan graves carencias.
Non só no transporte adaptado, as organizacións sociais que traballan coa diversidade funcional destacan tamén a necesidade de mellorar a sinalización e información sobre o percorrido e as paradas, o que compete tanto a Xunta como o Concello. Os problemas do transporte adaptado foron tamén obxecto de queixas e intervencións moitas veces na Valedoría do Pobo nos últimos anos, tanto no uso de servizos sociais, de sanitarios ou educativos, como na falta de adaptación dos transportes públicos. Aquí sinalamos, por exemplo, as verbas do presidente de Cogami que califica de pésima a accesibilidade ao transporte urbano das cidades galegas, así como a falta de adaptación das paradas. Pero peor é aínda a situación do transporte interurbano que mesma persoa califica como terceiromundista. E así, é certo, se pode non comprobar subíndose algunha das liñas interurbanas. Compre, polo tanto, un plan de mellora do transporte público como propoñemos na iniciativa, entendendo, isto sí o imos aceptar da emenda do Partido Popular, que claro, compre metelo dentro do Plan de Transporte de Galicia, pero compre facer unha intervención específica, un plan específico sobre esta cuestión, porque a situación é grave, a situación de accesibilidade ao transporte colectivo e tamén das paradas, por suposto. En canto a accesibilidade, oficinas e servizos públicos, hai unha orde para que os concellos acometan obras de accesibilidade a edificios ou espazos de uso público do 21 de xullo de 2017, pero igualmente, volvemos á cuestión dos cartos. Unha dotación inferior a 1 millón de euros, claramente insuficiente, tendo en conta as tremendas necesidades do eido da accesibilidade. Esta liña de axudas precisamente vai dirixida a numerosas actuacións que son necesarias nos nosos concellos para mellorar a accesibilidade. Actuacións que precisan moitos máis fondos da Xunta en lugar de, como se ten feito, reducir as subvencións e convenios destinados a concellos en materia de vivenda. De feito, as distintas asociacións que traballan coa diversidade funcional detectaron prioridades de accesibilidade que teñen que ver precisamente con este tipo de actuacións que contempla a orde. Pero as necesidades son tales que, como digo, os fondos son insuficientes. Neste xeito, como xa dixen, as prioridades en materia de accesibilidade na cidade de Lugo, que sinalaron varias asociacións, poden extrapolarse a calquera cidade. Por exemplo, nas vías públicas é imprescindible a mellora das rampas e rematar coa política do adoquinado. As ramplas moitas veces teñen unha inclinación tal que non é posible que as usen persoas con cadeiras de rodas. E, por outra parte, os adoquinados, as lastras, son unha barreira moi infranqueable para persoas en cadeiras de rodas ou mesmo con caxatos. Neste sentido, temos un exemplo a propia entrada deste Parlamento. Dificilmente poderemos legislar se na nosa casa, na casa común, non está o presidente do Parlamento, pero deixámoslle recado para despois, non melloramos a accesibilidade. Podíamos comezar porque nesta casa se garantice a accesibilidade universal. É tamén urxente retirar os postes eléctricos e de telefonía das vías públicas que dificultan o acceso, incluso impiden o paso de moitas persoas, e para elo compre exixírllelo ás empresas. En canto a sinalización, pois os semáforos sonoros son inexistentes fora de centros de cidades e vilas, polo que se debe avanzar na instalación dos mesmos no extrarradio das cidades e vilas e nos núcleos de población rural, ademais de mellorar os existentes. Todas estas cuestións, sabémolo, son problema de distintas administracións con diversas cores políticas, xa nos adiantamos a esa cuestión que pode ser un motivo de reprocho, pero é un problema de país. É un problema de país que temos a obriga de resolver e non deixar na invisibilidade, e é un problema de país que require orzamentos da Xunta e require axudas e programas específicos. Museos, por exemplo, unha investigación do 2016 coordinada dende a USC baixo o título Accesibilidade dos museos, visións e perspectivas, determinou que en Galicia, mentras a accesibilidade física está totalmente regulada, a accesibilidade sensorial, cognitiva e os aspectos relativos á comunicación de contidos son prácticamente inexistentes. Só cumpre a Rede Museística Provincial de Lugo. Temos aí un exemplo que se debería extrapolar a todos os que dependen da Xunta de Galicia. En canto a recursos turísticos, o mesmo, hai moito por avanzar. En canto a cinema, en canto a mellorar os recursos na CRTVG, polo tanto, o que propoñemos é actuar para que os dereitos non queden no papel. Teremos hoxe tamén unha interpelación sobre un informe que califica os dereitos sociais no noso país como dereitos de papel. Dereitos de papel tamén son os das persoas con diversidade funcional se non garantimos que se cumpla a lei e se non facemos que isto sexa unha realidade xa neste ano 2018.